sen cartos, supoño que sí. Pero o que estou seguro é que na cultura sí podemos facer cousas sen cartos, sen vivir das administracións, empregando que? Traballo e esforzo. Cando a Xunta, os bancos e os concellos deixen de favorecer a cultura galega, debemos de ser nós, os membros das asociacións culturais, os que tiramos deste carro, por moi embarrado que este o chan. Porque se as asociacións culturais non somos quen de promocionar a nosa cultura, non vos enganedes, ninguén o vai facer. Por iso decidimos poñernos en contacto con Carlos Callón e pedirlle que nos viñese a presentar o que daquela era o seu derradeiro libro, Amigos e Sodomitas, a configuración da homosexualidade na Idade Media, editado por Sotelo Blanco, un traballo que recibiu o Premio Vicente Risco de Ciencias Sociais neste ano do 2011. Dixen antes que cando chamamos para presentar este libro, que era o último daquela, que tiña publicado, sorprendeu-nos despois este home incansable porque foi quen de rematar as correccións do outro libro que acaba de sair e que tamén atoparedes nas librerías e que tamén temos ali, igual que este de Amigos e Sodomitas, para quen o queira marcar. O último libro del titúlase Como defenderes os teus dereitos lingüísticos, tamén aparecido neste ano, e que agardo que algún día nos faga a súa presentación aquí. Pero hoxe estamos aquí para presentar o libro Amigos e Sodomitas, no que se nos dá unha documentada visión de como entre os séculos XI e XIV se crea, se configura e se lle dá forma ao pecado delito da sodomía. Cando durante 1000 anos ese pecado non existía. Tamén se nos fala de como se pasa dunha situación de tolerancia total a outra de intolerancia radical en contra da homosexualidade. Nas súas páxinas veremos o primeiro dos matrimonios homosexuais en Galicia, que se vostedes se pensan que foi hai 15 ou 20 anos están bastante raros, xa que data do 16 de abril do ano 1061. Esta e outras moitas historias, e sobre todo moitos datos históricos documentados, é do que se nos vai falando neste libro, de como os homosexuais tiveron que ocultarse, esconder os seus sentimentos para poder vivir, literalmente. Recoñecer a condición de homosexual na Idade Media ia emparellado a unha morte segura e dolorosa. De todo isto nos vai falar agora Carlos, e antes de que empece a falar, teño que presentarlo, algo que non me olvide. A persoa que está ao meu lado é Carlos Callón Torres, nado na parroquia de Castiñeiras, no concello de Santo Ixío de Ribeira, no ano 1978.